Felicidades, compañeros. Na época na que os nenos inventaban contos, os animais eran homes e os homes animais orgullosos de ser animais. Na idade na que os nenos dedicaban os ojos, ás veces a lúa de liña un oculizo, o sol de gran candrexa de sopar no areal do ceo. Os nenos xoraban por río, veneraban o río, porque o río era un deus, e a auga, entrando nas súas bocas, comunicaba unha chea de lendas que fluían de longe. Un mosquito era un titán, unha figueta